A Pedro, aquí está, ben activo el. Ten 19 anos, ten contrato laboral desde o mes de xaneiro, vive só, é autosuficiente e todo desde a súa paixón laboral. Temos que dar as grazas tamén porque, grazas a persoas como a Pedro, hai futuro, hai remuda xeracional no sector gandeiro. Iso que el viña de novo, porque seu pai nin súa nai tiñan absolutamente nada que ver con ese sector. O seu soño que tiña desde cativo cal era as vacas. E ese soño, e sobre todo o esforzo, fai que Pedro teña traballo como gandeiro. José Manuel, estamos aquí en Casa Menor, en Boimorto, e eu queria che preguntar, claro, cantas granxas como esta teñen falta de remuda xeracional? Moitas. A verdade que agora mismo fai-nos falta apoio. Nós, por suerte, temos aquí un gran campeón que apareceu, que é Pedro. Pedro, ve aquí. Tú tes 19 anos. Sí, 19 anos. E eres a última incorporación de aquí de Casa Menor, non? Sí, apareceume esta explotación que fixen as prácticas aquí e saliume xa aquí un traballo. Xa enganchache. Efectivamente. E onde vamos, para ali ou para lá? Imos para lá. Pois vamos para lá. Pois agora as 4 cando vimos, o primeiro que facemos é vir buscar as vacas que están pacendo no prado. Despois apuxámoslle a comida, dámoslle despois o pienso ás becerras e comenzamos co ordeño da tarde. Temos aquí unha curiosa. Como se chama esta? Esta chamase Córdoba. Sabes o nome a todas? Sí, xa que, bueno, ao final, tú terlle nome aos animales conlévache un vínculo maior con eles. Para nós isto é como unha familia. Para nós o que máis importante é a calidade do animal, o seu benestar. Xa que se os animales están ben, van a producir máis. Se o animal produce máis, a nosa rentabilidade tamén vai ser maior. Pedro, estas decidiron que era mellor estar á sombra, non? Sí, cando apreta o calor buscan a sombra. Producimos leite, temos unha cabaña composta por... son todas vacas frisonas. E aproveitamos tamén as vacas de desvella, aproveitamos para engordalas e vendémolas para carne. Non é habitual, vámoslo dicir así, Pedro, que alguén da tua idade estea neste entorno. Por que é así? Bueno, chegas aquí e creas un vínculo cos animales que para min é único este vínculo que hai aquí cos animales. Esta curiosa de aquí, como se chama? Esa é a Córdoba. Córdoba. Dios mío, Córdoba. Hola, que tal, guapa? Non me queres, Como notas o vínculo aquí cos animais? Ben vedes, estás ao lado dele, un animal non se che move, está tranquilo. Que máis lle podes pedir? Ao final é un animal que pesa 800 kilos, 1000 kilos, que está ao lado dunha persona que pesa pouco máis de 60. Que lle podes pedir? Esta tranquilidade, fiarte así dun animal, non hai máis que pedir. Un animal que che podía esmagar e non o fai como nada. Ahora, os animales son como as personas e esta é a vaca máis tranquila que temos aquí, a verdade. Esta chamase Malta. A ver, Malta, que che saludamos un pouco. Xa parece que... Operación imposible isto, Vamos detrás de Malta, como se foras tu camiño de Santiago, Sí. Ela nos guía. Pedro, que lle dirías a tanta xente nova como hai que parece que busca un traballiño, busca un futuro e que non se decantan por isto? Isto, o primeiro que se necesita é probalo, xa que ao final estamos traballando con animales que agradecenche todo o que lle das e estamos tamén en contacto coa natureza, que iso para min é imprescindible para estar a gusto nun traballo.